Antía Veres Gesto é a gañadora da 18ª edición do Premio Plácido Castro de Traducción. Foi concedido a Antía Veres Gesto pola traducción A Lost Lady, unha muller perdida, dunha autora norteamericana que non tiña ningunha obra traducida ao galego. Esta é unha autora totalmente inédita nas nosas letras. A autora é Willa Cather. Ademais da fundación que leva o nome do escritor e xornalista cambadés, no xurado participaron representantes da Xunta, da Asociación de Tradutores Galegos, da Real Academia Galega e da Universidade de Vigo. O galardón, un dos máis relevantes do ámbito da traducción, busca reivindicar a dimensión traductora do autor cambadés. Serve tamén para poñer en valor o traballo dos tradutores en Galicia. Procurar un certo recoñecemento, unha certa dignificación pois das moitas persoas que en Galicia dedícanse profesional ou de maneira non profesional ás tareas de traducción, que moitas veces pois non gozan do recoñecemento adecuado, non? O fallo do xurado deuse a coñecer en plena festa do Albariño, algo que non é casual. O autor cambadés formou parte da orixe deste gran evento da localidade, levando con el aí onde ia a mensaxe de internacionalización do produto galego. O certo é que Plácido Castro participou tamén naquela cea arredor da cal se articulou a festa do Albariño, e contou e saltou este enolóxico lúdico punto de encontro anual dun xeito presencial e tamén a través dos diversos medios de comunicación, con crónicas, con artigos e con colaboracións literarias promocionando dunha forma activa a nosa festa do Albariño. O premio será entregado no Día Internacional da Traducción o vindeiro 30 de setembro na sede da Fundación Plácido Castro en Cambados.